Que tal? Benvidos ao Semanal Compostelán. O balance das festas da Ascensión, as dificultades para lograr a municipalización da Hora e o Guindastre ou o desaloxo do edificio ocupado na Algalia polo colectivo Escarnio e Maldicer merecían os postos principais nas novas desta semana. Pero fora destos asuntos tamén coñecíamos outras novidades. Imos lembralas de seguido. O luns, o voceiro do PP anunciaba que presentarán unha proposta para que Compostela Aberta preste atención ás áreas fluviais do río Tambre. Tamén no Concello, Paco Reyes falaba sobre as festas da Ascensión e consideraba que o intento de descentralizalas foi fallido e o casco histórico volveu ser o epicentro das festas. E dende o BNG pedíanlle a Fomento a humanización da zona acorde ás necesidades do barrio. O ano pasado por estas datas, o Grupo Popular levaba ao pleno unha proposta para que o Goberno se ocupara de revitalizar as áreas fluviais do río Tambre na zona da Barciela e de Chaián. Unha actuación que, segundo aclaraba hoxe o voceiro do PP, non se levou a cabo a pesar de ser aprobada na sesión plenaria. Agustín Hernández anunciou que repetirán de novo esta proposición para que Compostela Aberta mellore estes espazos e se esforce en dalos a coñecer a cidadanía para o seu uso e desfrute. Curioso que un espazo fluvial que é merecente de ser considerado lugar de interese comunitario e estar integrado na rede Natura da Unión Europea non mereza o mesmo recoñecemento por parte da acción municipal, por parte do Goberno de Compostela Aberta, que é un goberno moi ecologista, moi amante do medio ambiente de cara á galería, no postureo político, pero logo despois na práctica cotiá, a verdade é que esquece totalmente eses principios de respecto e de cuidado pola naturaleza, non? Noutra orde de cousas, Agustín Hernández volveu referirse ao programa das festas da Ascensión como un programa que non produce nin frío nin calor, carente, dixo, de actuacións que chamaran a atención e puideran atraer a máis xente. E que xa non é a primeira vez que o voceiro popular destaca os concertos de renome que se celebran noutras cidades como na Coruña, que entre outros artistas contará ca presenza de Ricky Martin. O igual que o alcalde, dende o Grupo Socialista tamén falan de moi bo ambiente durante estes días pasados coas festas da Ascensión e de moita participación. De todas maneiras, o voceiro do PSOE non é tan optimista co intento de extender as celebracións por toda a cidade. Para Paco Reyes, o casco histórico volveu concentrar as masas. Eu vin moi concentrado todo o movimento de xente no casco histórico. Por lo tanto, eu entendo que ese intento de descentralizar as festas da Ascensión, que é certo que ademais son as festas máis propias de Santiago e da contorna de Santiago, moito máis que xente de fora do noso concello, pois o certo é que eu vexo que non avanza no sentido máis axitado ese nivel de descentralización. Noutra orde de cousas, Reyes anunciou que o seu grupo vai solicitar máis recursos para os xulgados de Santiago. Concretamente, os socialistas reclaman un xulgado específico para os casos de violencia de xénero e pregúntanse por que non se creou na capital galega unha sala para atender as reclamacións das chamadas cláusulas solo, cando si se habilitaron nas capitais de provincia e en Vigo. A nos faltanos un xulgado de violencia de xénero específico de violencia de xénero, a nos faltanos o terceiro xulgado do contencioso administrativo, a nos faltanos un cuarto xulgado do social, a nos faltanos un xulgado do mercantil. E agora, ademais, novamente, pois hai claramente, se comete un aldraxe con Santiago de Compostela e que a nosa partido judicial o negarlle un xulgado específico para estas reclamacións de cláusulas hipotecarias. Hai case un ano que remataron as obras do túnel de Conxo. Foi daquela cando a entonces ministra de Fomento Ana Pastor presentaba un proxecto de humanización para a superficie da rotonda. Unhas obras que quedaron no esquecemento pese a que o novo titular de Fomento comprometeuse a facelas. E por iso que o BNG iniciou hoxe unha campaña pedindo que se pase das palabras aos feitos. E que veciños e veciñas, cando crucen dun lado do barrio a outro lado do barrio, pois non teñan a impresión de que están cruzando un periférico. Eso é humanización, non? Eso é o que está comprometido con Santiago de Compostela e nós creemos que o tempo de boas palabras xa rematou por parte do Concello e por parte do Ministerio e nós o que vamos a exixir é que este sexa o tempo dos feitos, non? E o feito pois é o cumprimento dunha promesa adquirida de xeito solenne e pública neste mesmo sitio pola ministra Ana Pastor, polos sucesivos alcaldes de Santiago e polo tanto o BNG o que vai a facer é seguir presionando. O voceiro nacionalista lembrou que non é só humanizar a zona, senón arranxar os acabados do túnel. O BNG continuará con outras accións de protesta e presentando
presentando iniciativas ao pleno co obxectivo de presionar a Fomento para que inicie os traballos canto antes. En canto ás festas da Ascensión, o BNG tildas de continuistas. Moi continuistas no bo e no malo, non? Eu puiden disfrutalas bastante e agardo que moitos veciños e veciñas pois tamén o puderan facer, non? Son as festas máis nosas e eu nese sentido pois creo que seguir unha liña pois bastante continuista, non? Ao final pois hai actividades que están xa moi consolidadas no tempo, desde o tema da feira cabalar, o campeonato de chave, o determinado tipo de actuacións que hai pois nos espazos públicos do casco histórico e en definitiva, bueno, pois eu creo que foron unhas festas aceptables. O martes coñecíamos que o servizo da Ora e o Guindastre non se municipalizará polo momento. Así o indicaba a sentenza de titularidade do servizo, que obrigaba o Concello a convocar de novo a mesa de adxudicación. Ante isto, as críticas da oposición non tardaban en aparecer. Consideraban que toda a culpa foi de Martiño Noriega e incluso dubidaban de que tivese intención de municipalizar o servizo. Tras un complexo proceso xudicial, o Concello terá que volver atrás no tempo e convocar de novo a mesa de contratación na que Setex Aparqui gañou o servizo da Ora e do Guindastre. Como lles contamos, unha sentenza anulou ese contrato no 2015 e, pese a iso, o goberno local prorrogoulle ata en 5 ocasións o servizo e iniciou a municipalización. Hai uns meses, a empresa que quedou segunda naquel concurso presentou un recurso que agora vende gañar, dándolle dereito a tomar as rendas da Ora e do Guindastre. Ante esta situación, o alcalde non perde a esperanza de poder asumir a xestión directa do servizo no caso de que Doal non poida asumilo. A victoria, en este caso, para nos está en terlo intentado e non poñer en ningún momento en perigo o patrimonio municipal. Mais que non perder a esperanza, o que entendo que é un proceso terriblemente complexo. Porque quero entender que Doal presentou recurso buscando unha indemnización que non ten, que agora se lle vai obrigar a prestar o servicio nas condicións do ano 2011 e tampouco sabemos se está en disposición. Por tanto, nós, de alguma maneira, o proceso de xestión directa non podemos desbotalo definitivamente. Martiño Noriega cree que o goberno local actuou de xeito escrupuloso en todo este asunto e busca os culpables na mesa de contratación que deu o servizo a Setex Aparqui no 2011. Eu creo que a hora de buscar culpables non teño ninguna dúbida que a oposición será o grupo de goberno, pero creo que eles tiñan que mirar quen estaba nesas mesas de contratación que son as impugnadas na sentencia. E eu creo que esa pregunta tamén a deberían facer eles a eles mesmos, non? Porque isto é un proceso de contratación que se inicia no final do bipartito e que se acaba resolvendo na anterior legislatura. E dai deriva a primeira das sentencias e deriva este reconhecemento de dereitos. A mesa de contratación convocarase esta mesma semana. Alí saberemos se Doal pode facerse cargo do servizo. De ser así, terá o contrato da Ora e do Guindastre para os vindeiros 4 anos. De momento, o goberno non decidiu se recorre a sentenza. O PP cree que este ano e medio foi tempo perdido e acusa a Compostela Aberta de deixar morrer a xestión da Ora e do Guindastre. E máis, os populares dubidan de que o alcalde tivera ningunha intención de municipalizar o servizo e cualifican o proceso de paripé. La verdad es que nosotros nos preguntamos si el propósito de municipalizar no habrá sido un paripé. Siempre tuvimos esa sospecha, ¿no? Si realmente lo que el Gobierno quería era fingir que municipalizaba a la espera de que una resolución judicial les liberase pues, de un proceso complejo y de un proceso dudoso. En todo caso, parece que el alcalde ahora va a tener pues, un argumento nuevo pues, para mantener o para desarrollar su relato victimista, ¿no? Es decir, yo quise municipalizar, pero las resistencias del sistema me lo impiden o un fallo judicial me lo impide. ¿Qué es lo que nosotros pedimos o qué es lo que nosotros esperamos ahora? Bueno, pues esperamos que de una vez por todas el Gobierno actúe pues, conforme al interés general y no conforme a prejuicios, a delirios o a tácticas absurdas. Para o voceiro do PSOE agora remata a ópera bufa do señor alcalde, cualificando o proceso de municipalización de burla aos cidadáns. Neste senso, Paco Reyes, que pediu a convocatoria dun pleno extraordinario que anule o acordo inicial da municipalización, ten claro que isto era a crónica dunha morte anunciada. Isto é o resultado de cando as cousas pois, se fan cos pés e non ca cabeza. Esta é o resumo. Porque eu penso que hoxe en Santiago a ninguén lle sorprende o contido deste auto. Isto claramente era a crónica dunha morte anunciada. A crónica da morte do proceso de municipalización da Ora e do Guindastre anunciado. Todo o mundo sabía. O sabía incluso
o alcalde e a Xunta de Goberno. O voceiro do BNG lamenta a resolución xudicial e lembra que o seu grupo estivo ano e medio advertindo ao goberno que isto ia ocorrer. Rubén Cela está convencido de que aquí só hai un culpable. Non se vai a remunicipalizar a hora e o guindastre en Santiago por culpa exclusiva do goberno de Compostela a Berta, pola súa cabezonería e pola súa forma de proceder absolutamente carente de rigor en aspectos que son tremendamente sensíveis e importantes, non? E isto que demostra, pois, como nos temíamos, e como xa anunciamos tamén no propio pleno, que o pleno do outro día pois foi un absoluto paripé. Bueno, non xa o decíamos, non? Todos os grupos coincidiron en reclamar unha reunión urxente para ser informados polo miúdo da sentenza e os pasos que vai dar o goberno a partir de agora. Con este obradoiro de risoterapia, Daun Galicia e o BBVA presentaban esta mañá a nova edición do seu programa de prácticas formativas Emprego con Apoio. Grazas a esta iniciativa, 14 mozos e mozas da asociación puideron adquirir unha experiencia laboral nas oficinas galegas da entidade bancaria, unha experiencia que poderán repetir durante este 2017 outros 16 participantes nesta nova edición. Estamos muy comprometidos con las sociedades donde trabajamos de cerca y estamos muy comprometidos con las personas que más lo necesitan. Y esta colaboración se enmarca en esta forma diferencial en la que nosotros entendemos el hacer banca. Estamos cerca de ellos intentando ayudarles a que creen oportunidades, participan con nosotros en nuestras oficinas. Trátase dunha experiencia que non só é positiva para os mozos con síndrome de Down que se poden desenvolver no ámbito laboral, tamén o é para os empregados do BBVA. Ellos tienen capacidades diferentes, pero que son muy valiosas en los entornos en los que nosotros trabajamos. Y eso hacen, se incorporan, están con nosotros, son uno más, aportan muchísima frescura. La verdad es que la experiencia, nosotros decimos que queremos ayudarles a que construyan su futuro, pero ellos nos ayudan a nosotros también y acaban siendo parte del nuestro. Dende o 2012, máis de 70 mozos e mozas beneficiáronse deste programa, promovido dende a Oficina de Voluntarios do BBVA, que pouco a pouco exténdese dende Galicia cara a outras comunidades como Castela e León. O mércores a noticia máis impactante era sen dúbida a manifestación que se vivía a tarde anterior no casco histórico con motivo do desaloxo dun edificio ocupado en Algalia polo colectivo Escarnio e Maldicer. O alcalde Martiño Noriega mosábase moi crítico co operativo policial e por non ser avisado pola delegación do goberno. O PB, pola súa parte, criticaba a posición do goberno ao crer que incitou o incumprimento da lei e a non respetar a propiedade privada. Onte á mañá procedíase ao tapiado do número 11 da Algalia de Arriba por orde xudicial, un edificio que levaba ocupado ilegalmente 3 anos polo colectivo Escarnio e Maldicer. Unha primeira actuación que criticaba o grupo de goberno por desmedida e tralo cal abría un expediente disciplinario por considerar o tapiado unha agresión a un edificio histórico. Pola tarde convocábase unha concentración para protestar polo desaloxo que derivaba en distintos disturbios que remataron con cristais rotos, contedores queimados e 6 axentes da Policía Nacional feridos. Resistrouse unha detención a dun mozo que quedou esta mañá en liberdade con cargos. Ante esta situación, hoxe o alcalde amosábase enfadado por non ser informado en ningún momento pola delegación do goberno. Martiño Noriega volveu criticar o dispositivo que cualificou de exagerado. O meu malestar, porque ao longo do día de onte en ningún momento se me tuvera comunicado como alcalde desta cidade nin a actuación da mañán, nin tamén as directrices a actuación do que todos prevíamos como unha concentración absolutamente pacífica pola tarde. Non estou disposto a que se criminalicen os movimentos sociais. Que o respeto e a defensa da propiedade privada non pode amparar determinado tipo de actuacións. O que se fixo onte, despois do desaloxo dun centro que non estaba ocupado porque se utilizaba para actividades culturais, foi unha aberración urbanística. Tralo ocorrido, o PP solicitaba unha xunta de voceiros de urxencia a que levou un acordo no que se rexeitaban os disturbios e se defendía o cumprimento da legalidade, un documento que tanto Compostela Berta como o BNG rexeitaron asinar. Concelleiros, e parece ser que o alcalde, que apoian a ocupación ilegal de propiedades privadas. Supoño que ningún membro do goberno deixará que ocupen alguna das súas vivendas para que os ocupantes fagan o que consideren. Que é un sinsentido que un goberno, a autoridade municipal, estea de acordo coa actividade ilegal
no propio Concello. Resulta que o mundo está ao revés. Un goberno que non respecta as decisións judiciais, non sabemos si soamente estas, que non son do seu agrado, ou outras, un goberno que non respecta o dereito á propiedade privada. Para o PSOE, o acontecido onte amosa a dobre vara de medir de Compostela Aberta e lembralle que puido ter ofrecido ao colectivo unha sede legal na que levar a cabo a súa actividade. A solución claramente non está na ocupación ilexítima dun espazo privado. Eso é evidente. O goberno sí que tiña a posibilidade ben de ofertarlles algún dos contenedores culturales que temos na nosa cidade para que eles pudieran desenvolver a súa produción cultural baseada nun modelo de autoxestión. O BNG, pola súa parte, sumouse ao discurso de Compostela Aberta cualificando de desproporcionada a actuación das forzas de seguridade durante o desaloxo. Os mundos de Carlos Casares é unha viaxe pola vida, a obra e o tempo do escritor, figura central para a cultura galega no final do século XX e o que este ano se lle dedicou o Día das Letras Galegas. Trátase dunha mostra posta en marcha pola Fundación Carlos Casares que, tras a súa estancia en Ourense, chega ata a nosa cidade para mostrarnos o lado máis persoal do autor, e que os mundos de Carlos Casares recolle libros, fotos ou escritos que formaron parte da vida de Carlos Casares. A exposición, que vén de ser inaugurada na Zona C, conta ca colaboración da Deputación da Coruña. Entendíamos desde a Deputación da Coruña que había que apoiar un proxecto que foi ideado pola propia Fundación Carlos Casares para apor justamente de relevancia a este escritor, tamén desde unha faceta moi persoal, desde unha faceta moi do privado, desde unha faceta que intentase conectar, pensaban eles, eu penso que está moi logrado, coas xeracións máis novas, que poidan chegarse esas xeracións novas que non tiveron oportunidade de coñecer a un Carlos Casares que, por suposto, faleceu aínda en pleno esplendor, con moitísimo aínda por facer e por dar. Esta é só unha das 264 actuacións que se realizarán nos 23 concellos da área de Santiago grazas á rede cultural da Deputación da Coruña. Máis de medio millón de euros é o orzamento que a institución provincial destinará para promover a cultura nos concellos da nosa contorna, prestando especial atención aos de menos de 20.000 habitantes. E que, segundo explicou a vicepresidenta da Deputación da Coruña, Goretti San Martín, queren que os habitantes do rural non precisen desplazarse ás cidades para consumir cultura. É unha rede que xa leva funcionando desde hai tempo, mas que nos quixemos potenciar dunha maneira clara, facendo que desta vez absolutamente todas as peticións que fixeron os concellos fosen atendidas, onde incrementamos a porcentaxe que pon a Deputación para aqueles concellos que son justamente máis pequenos e que teñen máis dificultades, e conseguimos así que na contorna de Santiago de Compostela a xente vai a poder ver desde actuacións desde Caxade ata que Escampe, a actuacións da familia Camaño, a ver maxia, a ver espectáculos non profesionais. Este ano a Rede Cultural da Deputación da Coruña traerá ao conxunto da provincia un total de 1.170 actuacións, o que supón un notable incremento respecto ao ano anterior tanto na provincia da Coruña como en Santiago. Das 264 actuacións que o público poderá ver na cidade, 101 son de teatro e títeres, 63 de música, 62 do programa Alicerce de grupos non profesionais, 17 de danza e 21 serán proxeccións cinematográficas. Actuacións, xa digo, de todos os tipos, nesas tres grandes bloques temáticos que decidimos facer. Un que é o programa Escena ao Vivo, de teatro, títeres, música, danza. Outro que é o programa Alicerces, que é o programa para compañías non profesionais. E un programa novidoso, que a verdade que tivo moitísima xente que se quixo unir a él, que é o programa Visións, que aposta justamente polo mundo audiovisual, polo cinema, polas curtas. Un dos proxectos que este ano amplía a Deputación da Coruña, dado o éxito da edición anterior, é o concurso Quero Cantar. A iniciativa está destinada a rapaces de ata 16 anos que competirán en dúas categorías pola mellor canción orixinal. O obxectivo é estimular o uso do galego no ámbito musical. O xoves o desaloxo do edificio ocupado na Algalia seguía dando que falar e que o PP anunciaba que vai levar ao pleno un documento para que se reafirme o respeto á xustiza ás forzas de seguridade e á propiedade privada. Tamén había novidades no que respecta á paralización da Oro e o Guindastre, xa que na mesa de contratación descubríase que o expediente de Doal, a empresa a que se lle daría o servizo, está nos xulgados de Lugo.
Ademais, este día anunciábamos o último foro do Grupo Correo Gallego que se centraba no medio ambiente e a economía circular e coñecíamos o proxecto de promoción que desenvolverán Eroski e a marca Galicia Calidade esta primeira quincena de xuño. O PP considera que o goberno local debería aclarar ante a cidadanía a súa actitude con respecto ao desaloxo do edificio ocupado ilegalmente polo colectivo Escarnio e Maldicer na rúa da Algalia de Arriba e que, como lles contamos, o alcalde mostrou dende o primeiro momento o seu rexeitamento con respecto a este operativo ordeado por un xuíz e custodiado pola Policía Nacional. Así, os populares levarán ao pleno un documento para que Compostela Aberta teña a oportunidade de ratificar 3 puntos: o respeto ás decisións xudiciais, o recoñecemento do papel da policía e o respecto á propiedade privada. Lo cierto es que nosotros entendemos que la mayoría de los ciudadanos de Santiago estaban en la creencia de que todos los grupos aceptábamos estas 3 cuestiones fundamentales, que es el respeto a la justicia, el respeto a la policía y el respeto a la propiedad privada. Pero la verdad es que nos hemos quedado sorprendidos pues, con las sorprendentes revelaciones o las sorprendentes manifestaciones del alcalde de Santiago, Martiño Noriega, ¿no? Vemos que se ha producido, pues por utilizar una metáfora, un cambio de pelaje en el alcalde, ¿no? Del pelaje blanco y suave de hace 2 años, pues a un pelaje áspero y pardo en estos momentos, ¿no? Y, por lo tanto, el alcalde tiene que dar explicaciones. E que dende o Grupo Popular creen que Martiño Noriega actúa como un señor feudal con respecto ao desaloxo e á intervención policial durante as manifestacións que se produciron posteriormente na cidade. Manifestacións que, por certo, volveron ter lugar na tarde de onte. Creo que hemos desandado 200 años de constitucionalismo y que hemos vuelto con el señor Noriega al antiguo régimen, cuando el Ejecutivo estaba por encima de los jueces y cuando los municipios eran señoríos. El señor Noriega se revela como una especie de señor feudal que se sitúa, como digo, por encima del juez, que regula los derechos de paso. Él dice si la Policía Nacional puede o no puede pasar, puede o no puede circular por las calles de Santiago y que parece reclamar un derecho de pernada inmobiliaria, esto es, que se puedan ocupar propiedades privadas por parte de sus amigos, ¿no? O PP pedirá ademais que se convoque a Xunta de Seguridade Local na que cree o alcalde debería aproveitar para restablecer e deixar clara a súa confianza nos corpos de seguridade e que pros populares Noriega non fixo máis que criminalizar á policía. O martes coñecíamos, grazas a unha información del Correo Gallego, que o Goberno non poderá levar a cabo a municipalización da Ore do Guindastre e que unha resolución xudicial obriga o Concello a dar marcha atrás no tempo, convocando de novo a mesa de contratación na que gañou os servizos Setex Aparqui, logo anulado xudicialmente, para que agora quede en mans de Doal, a empresa que quedou segunda nese concurso de 2011. Unha mesa de contratación que se reuniu hoxe mesmo e na que non se puido avanzar por non estar no Concello o expediente de Doal, e que dito documento está en mans da xuíza Pilar de Lara por algunha das investigacións da Operación Pokémon, xa que a empresa Doal pertence ao grupo Vendex. Da oferta de Doal está nos xulgados de Lugo, a petición no seu momento de Pilar de Lara, e entón non pudemos avanzar cos traballos, non? Haberá un encargo explícito e un asesoramento do Goberno e da Xunta de Goberno para a mesa que se pediu, pero iso tamén dá unha idea de que o que se está a cuestionar non é en ningún momento o proceso de municipalización. O medio ambiente e a economía circular centraron o debate do último foro do Grupo Correo Gallego celebrado no Hotel AC Palacio del Carmen. Foron 4 expertos os encargados de expoñer a súa visión e os seus coñecementos do tema, sempre partindo da visión que lles dan as áreas dende as que desenvolven a súa actividade profesional. Xavier Vence, catedrático de Economía Aplicada, Alberto Sánchez, mánager de Cetacua Galicia, Sergio Horacio, de Ecocelta SL e Gumersindo Feijó, catedrático e investigador da área de Enxeñería Química da USC, foron os conferenciantes que participaron. Este último aportou a súa visión sobre a definición principal do modelo de economía circular. Isto da economía circular, basicamente, é aplicar unha filosofía do ciclo de vida e é que temos que evolucionar de que as cousas as compramos, as usamos e as tiramos a outro modelo no cal as cousas as usamos, logo non as tiramos, intentamos recuperalas, intentamos reparalas, intentamos que sirvan para outras cousas. Pola súa parte, Xavier Vence daba a súa visión sobre a contaminación que sufrimos actualmente.
Estamos vendo o problema real do cambio climático, estamos vendo o problema de que está pasando nos océanos con un grado de contaminación brutal, con auténticos continentes de plástico no medio dos océanos, temos millóns de toneladas de plásticos que salen todos os anos das nosas casas e das nosas fábricas. Alberto Sánchez centrouse máis no ámbito empresarial e no desenvolvemento de tecnoloxía e proxectos innovadores no tratamento integral da auga. E Sergio Horacio Quiroga falou como experto en biodigestión sostible de residuos orgánicos e produción de biofertilizantes. A compañía de distribución alimentaria Begal Seroski e Galicia Calidade, a marca de garantía da Xunta para certificar produtos e servizos galegos, reforzan a súa aposta polos produtos locais, activando unha acción de promoción que estará vixente durante a primeira quincena de xuño. O obxectivo non é outro que lograr un incremento nas vendas de todos os produtos amparados polo distintivo autonómico Galicia Calidade. O director xerente de Galicia Calidade, Alfonso Cabaleiro, agradecía a Begal Seroski esta firme aposta polo noso. Para nós, esta acción que iniciamos hoxe de 15 días, e que tamén ten unha continuidade non tan intensa durante todo o ano, é en primeiro lugar, un acto de agradecemento. Un acto de agradecemento a Begal Seroski, primeiro pola confianza que fai sempre nos produtos galegos. En segundo lugar, pola confianza que fai nos produtos que son certificados por Galicia Calidade. Pola súa parte, o director xeral de Begal Seroski, Joaquín González, explicaba os distintos actos que se celebrarán con motivo da campaña. Con un calendario de actividades entre las que destacan el show cooking, que es preparación de platos en los centros, como hoy tenemos una prueba de ello y que podremos degustar, que se llevarán a cabo por reconocidos cocineros. Nos han presentado a Yayo, Esther da Porta, que nos acompaña hoy. También tendremos una exhibición del corte de jamón, que ya lo está haciendo con el campeón de España. Durante o acto de presentación puidéronse degustar os produtos Galicia Calidade da man do cociñeiro Yayo da Porta, o xamón e tamén os viños certificados a cargo da sumiller Esther da Porta. Durante os seguintes 15 días haberá máis eventos, regalos e sorteos con produtos amparados baixo esta marca. En total, Begal Seroski colabora con 27 proveedores asociados a Galicia Calidade e conta nos seus lineais con 214 referencias amparadas baixo esta marca. O venres o PSOE amosábase moi crítico ca postura de Compostela Aberta ante o desaloxo do edificio ocupado na Algalia e tamén ca execución da sentenza da Hora e o Guindastre. Pola súa parte, o BNG anunciaba que levará ao Parlamento Europeo o caso do vertedoiro de Miramontes na parroquia Compostela de Grixoa. Desafortunada se fora de lugar, así cualifica o voceiro do PSOE as declaracións feitas polo alcalde nos últimos días con respecto ao desaloxo da casona da Algalia, ocupada ilegalmente polo colectivo Escarnio e Maldicer. Paco Reyes pídelle a Martiño Noriega probas que amosen que a actuación policial foi desproporcionada. Por lo tanto, a mí alguén me vai ter que presentar uns documentos fehacientes de que a súa actuación foi desproporcionada. Eu non teño ninguna evidencia de que a actuación das forzas de seguridade do Estado foran desproporcionadas. Eu entendo que o alcalde tivo unhas declaracións claramente desafortunadas, claramente fora de lugar, e que, dende logo, non son as declaracións que un espera do representante dunha institución democrática como é o Concello de Santiago de Compostela. Paco Reyes tamén falou do derradeiro capítulo en torno á Hora e o Guindastre despois de saber que o expediente de Doal, a empresa que terá que facerse cargo do servizo, non está no Concello, senón en mans da xuíza Pilar de Lara. O voceiro socialista cree que estamos ante unha mala xestión máis do concelleiro Duarte. Eu penso que tanto Jorge Duarte como o propio alcalde Noriega teñen que facer unha repensada con respecto a como se está dirixindo a Concellería de Espazos Cidadáns, urbanismo no seu momento. Porque claro, isto é que unha detrás doutra. Paco Reyes tamén lle pediu ao Concello que deixe sen efecto o convenio asinado no seu día coa Universidade, polo que nun mes tería que quedar desaloxada a Facultade de Odontoloxía de propiedade municipal. O voceiro socialista cree que sería de sentido común agardar a que estea construída a nova Facultade de Medicina para reubicar Odontoloxía.
O voceiro municipal do BNG estivo acompañado hoxe do deputado do Bloc Xosé Luis Rivas, Mini, e da parlamentaria europea Ana Miranda para denunciar a situación do vertedoiro de Miramontes, na Grixoa, e que, segundo os nacionalistas, estáse a incumprir claramente a normativa europea no que ten que ver co tratamento de residuos, e é por iso que levarán o caso á Cámara Comunitaria. Se hai evidencias e cada vez estamos vendo que hai máis, pola información que se está tendo, de incumprimento de non tratamento da directiva de residuos na separación e, sobre todo, na xerarquía no tratamento de residuos. É moi probable que se hai esa resposta da Comisión Europea, levemos á Comisión de Peticións do Parlamento Europeo este caso. Non vamos facer ningún xuicio de valor, a quen lle compete facer esa inspección son as administracións públicas, o que sí que vamos a exixir é que se faga, e no caso de que se detecten condutas ou comportamentos por parte da empresa que xestiona ese vertedoiro que non se corresponden co que marca a normativa, pois desde logo que se obrigue a correxilas. O caso tamén se levará ao pleno ordinario do Concello e ao Parlamento Galego a entender que non estamos só ante un caso de ámbito local. Ademais, iniciarán unha campaña de sensibilización para poñer de manifesto a necesidade de cambiar as políticas medioambientais. E con isto rematamos o resumo das novas máis destacadas da semana. Vémonos no seguinte programa con máis asuntos. Grazas por estar con nós.